Patria do meu corazón. Por o leite que mamei, patria do meu corazón. Sempre che hei de guardar lei, que queiro o mundo que non é. Sempre che hei de guardar lei, que queiro o mundo que non é. Eu sei de ti, da tua dolor, da nos e anos de desamor. Home sin fe, sin lúa nin sol, negan e afrentan o noso amor. Eu xa estaba antes de todos e puiden ser testemuña do seu nacemento. Corría o ano 1864, cando nun recuncho da miña xeografía, na aldeiña da Ponte, parroquia de San Clodio, a do patriarcal Mosteiro, veu ao mundo Eladio Rodríguez González, aquel que tanto amor me profesou. Curruncho do paraíso. Anaco solto de ceo. Xardín de veigas floridas e de recendentes cheiros. Meu ribeiro. Quixera que os meus versos cheirasen a terra húmida. Chegasen ás conciencias máis escuras e despertasen nelas as vontades murchas, e prendesen nas almas as arelas patrióticas máis xurdias. Fillo de labregos, coñeceu ben a vida dura e chea de privacións das xentes do campo. Compañeira dos humildes, miña amiga de fai anos, ti e eu ben nos conocemos. Pobreza, santa pobreza. Segador que ben segas na herba boa, e pra segar na mala o tempo che sobra e aí ven. Meu carriño rexedor, meu carro traballador, que andas polas corredoiras, cantando a máis e millor. De moi novo, trasladouse á Coruña, onde alternou o seu traballo como funcionario municipal co labor periodístico, como director dos xornais La Mañana e El Noroeste. Foi tamén don Eladio un dos membros fundadores da Real Academia Galega e, andando o tempo, chegou a exercer como secretario e como presidente desta institución. Moitas e variadas foron as actividades realizadas en tan fructífera traxectoria. Organizou a Asociación de Prensa. Foi membro das Irmandades da Fala e fundou a agrupación folclórica Cantigas da Terra. Traballou sen descanso durante máis de 50 anos nunha verdadeira obra de titáns, o Diccionario da nosa lingua, a que el sempre pretendeu dignificar. Redimir o noso idioma do esquecemento e facer que o entendan todos os que queiran entendelo. Escribiu tres poemarios nos que se expresa un fondo e apaixonado sentimento de todo o meu. Lese neles unha poesía campesiña chea de misticismo. A terra é Eucaristía, coa que todos comungamos en comunión de xuntanza, hasta coela dos mortos mesturarnos. E tamén poemas de carácter contestatario, nos que se aprecia a influencia de Cabanillas e de Curros Enríquez. Será precisamente o poeta de Celanova a quen lle dedique uns emotivos versos, cos que pretende contribuír á súa glorificación. Os cantos do vate que trouxo a boa nova recorreron os eidos nativos con himnos de gloria. Prenderon nas almas amor á xusticia. Sementaron a fe nos patriotas. Puxeron acentos de duras protestas en todas as bocas. A súa crítica tamén se dirixe aos labregos galegos pola súa pasividade. Os seus versos incitantes á rebeldía semellan berros para desterrar a inxustiza. As masas populares, cando queren, teñen tamén súas nobres enerxías. Si de cote souperan amostralas, outro cantar sería. Terra miña, meiga terra, terra mansa. Déixate de mansedume, vólvete brava. Verás como estonces ninguén te asoballa. A incontida forza do amor que sente por min fai que deveza porque nos encamiñemos pola verea da cultura e do progreso. Loita polo teu adianto, con voluntad forte e santa, que os pobos que loitan son pobos con alma. Patria, libertad e progreso. Onde hai mellor trinidade que esa pra ganar o ceo? A súa obra xira arredor da terra nai que el tanto quere, e a inspiración da súa clara poesía, tal coma dixera don Ramón Patriarca das nosas letras, vaga nas pechas néboas dos ribeiros. Fía coas vellas, na compaña da lenda luz das brasas esmorecidas na cinza. Alenta nas vendimas. Vive segundo o bater do corazón labrego. Érguense ao abrente do día. Toman á présa un bocado. Van nun momentiño á corte. Bótanlle unha ollada ao gando. Canta as coitas e as glorias da emigración. Cando os vin agaviando pola colgante escada do vapor, arrepiouseme o corpo e encolléuseme mesmo o corazón. Van mal pocados, por ver se algo aforran pra volver á aldea, tan axiña como poidan. Sente a soidade das mulleriñas orfas e as queixas do agro acendendo faíscas xusticeiras nas súas fouces. Non se fixeron as fouces solamente pra enxangarse na roza das toxeiras. Teñen unha misión moito máis alta. Teñen unha misión moito máis grande. Pra canto se degaren por ver a nosa terra, libre de falcatrúas e de aldraxes. Alá por 1949, finou don Eladio na capital herculina. Eu acollo no meu seo os seus restos á beira de onde tamén dormen moitos dos seus amigos e compañeiros da Cova Céltica e da Liga Galega, que arreo loitaron por conseguir unha Galicia rica, culta e libre. Mais o seu sentir segue latexando no meu espírito de terra viva, que esperanzada vai lidando o futuro. Agardando o novo día, cantos corazóns debullan a ritual ledanía. A ledanía patriota que as esperanzas avivece e os malfados espaxota. Desta terra varil, nai da saudade, que tanto vive en nós e nos embruxa, que queremos que sexa o noso berce e a nosa sepultura. Temos que encamiñarnos.